O primeiro que quero é darlle ese agradecemento a Nova por esa altura de miras, por esta etapa na que construímos pois, para fortalecer un espazo, non? Que é un espazo de defensa de Galiza, de defensa dos dereitos, das liberdades, de defensa pois, dun mundo que sexa un mundo mellor e que o facemos construindo desde a nosa propia razón de ser que este país, que este é un momento importante para Galiza, un momento no que temos que reforzar esa presenza pois, da nosa candidata, de Ana Miranda, a través dese escano galego, que é un escano no que están todas as causas xustas. Se algunha vez se falou de Galiza na Unión Europea, foi grazas a nós, grazas ao nacionalismo galego, que tivo ali voces para decir alto e claro o que este país precisaba. E se o Bloque non está, se esta candidatura de país non está, non se falará de Galiza.